A bandeira de bateis do Porto de Vilagarcía acada a súa 16ª edición. A proba celebrarase na mañá deste vindeiro domingo en Augas de Vilaxoán. Participarán un cento de bateis, en total unhas 500 persoas dende a categoría levín ata absoluto masculino e feminino. Os participantes son en torno a 100 bateis, sobre 500 deportistas. A intención é empezar ás 11, sobre a 1:30, 2 menos cuarto, proceder á entrega das medallas para os 3 primeiros clasificados e as bandeiras que antes presentamos para o mellor equipos masculinos e o equipo femenino. A competición organizada polo Club de Remo de Vilaxoán discorrerá paralela ao porto da localidade. Contará con 4 rúas de 500 metros. Está incluída no calendario de bateis como a novena da tempada e conta coa colaboración da Autoridade Portuaria de Vilagarcía. Nosotros estamos encantados de colaborar, como siempre, con todos los eventos deportivos relacionados con el mar, fomentando el deporte, la vida sana, además en una ría con unas condiciones magníficas que permite practicar deportes náuticos durante todo el año. A proba, que conta tamén co apoio do Concello de Vilagarcía, non se vai desenvolver nas mellores condicións meteorolóxicas, sobre todo pola previsión de vento que se agarda, algo que dende logo non impedirá que sexa un éxito. Desexar moita sorte, sobre todo co tempo, non? Este fin de semana, que se poida celebrar esa regata nas mellores condicións, que os rapaces poidan disfrutar ao máximo, e moito éxito, que seguro que vai a ter esta regata, porque co traballo da xente do club que está detrás, pois seguro que vai ser un éxito como todos os anos.